contarvos máis cousas doutra árbore moi típica de Galicia, o castiñeiro. A súa folla é caduca. Eso é que lle caen as follas no outono. Esta árbore pode superar facilmente os 20 metros e chegar a ter moitos anos. Hai un castiñeiro no concello de Manzaneda, en Ourense, que mide 13,85 metros de circunferencia e ten unha idade aproximada de máis de 500 anos. A ver, volve a dicir. A castaña meda dentro do ourizo que pincha moito. A castaña foi moi consumida en Galicia antes de que chegara a pataca da mesa. En Galicia facemos unha festa que se chama Magosto, onde comemos moitas castañas asadas. ¡Qué ricas! Tamén se pode atopar nas cidades, nos parques e cidades galegas. O castiñeiro de Bruxas ou de Indias. As súas castañas non se poden comer, pero din que se te comes unha, ninguna bruxa te botará o mal de ollo. Tamén hai moitas cidades e povos galegas relacionadas con esta árbore. Souto, Soutelo, Souteliño, Souto Verde, Souto Maior. E numerosos apellidos: castiñeiro, castiñeira, castaño e muchos máis. Adiviño, adiviñanza. Alto Piquete, Manuel Cabalete, por dar unha risada, perdeu o que levaba. Que é? Seguro que xa o sabedes. O guiso! Sí. Outra adiviña. Son pequena, a miña cor é marrón. Cando chega o outono, méteme no fogón. Que